O Club de Ciencia e Investigación das Bibliotecas Municipais da Coruña leva anos alimentando o desexo de saber dos nenos máis curiosos. Este curso, a aprendizaxe está centrada nas aves, así que hoxe saíron ao campo cos seus prismáticos e os seus cadernos para observar en vivo o que xa coñecen a través dos libros. A poucos metros do asfalto, o patrimonio natural da contorna da Torre de Hércules está a piques de sorprender os membros do Club de Ciencia. Veñen a enseñarnos así un pouco sobre fauna e flora. Os rapaces que viven nos entornos urbanos, como pode ser aquí mesmo na Coruña, teñen privilexios tan cercanos como pode ser esta zona do campo da Torre e que o mellor só veñen aquí a ver un pouco o propio monumento histórico e volta para casa. A sabedoría ambiental do Grupo Naturalista Hábitat guía este paseo agreste que transcorre devagar, con paradas continuas para observar as aves no seu medio. Hai unha gaivota que se pousa sempre na ventá da miña casa e só veo as mismas, pero non sabía que había outras especies tan distintas e ademais tan pequenas de distintos tamaños. Me chamou moita atención un paxaro que era uno que levantaba co pico as rochas e buscaba comida, me pareceu moi interesante. Tamén reparan nas peculiaridades da flora que habita neste lugar golpeado polo vento e polo Atlántico. Esta zona hace 50 años eran huertas. La ciudad estaba allí, pero no estaba tan cerca. Y aquí se cultivaban productos de huerta. Había vacas y había ovejas. Camiñan armados con guías e cadernos de campo. A próxima semana volverán á biblioteca con toda a información recompilada para seguir investigando no seu Club de Ciencia.